Gealsa renova o seu compromiso coa campaña solidaria de vacinación infantil impulsada pola Fundación La Caixa. A empresa Gealsa ven de anunciar a ampliación do acordo de colaboración que mantén coa Fundación La Caixa para a campaña de vacinación infantil Gavi de Vacin Alliance como parte do seu programa de responsabilidade social corporativa WISIA. A conserveira realizou unha chega solidaria de 6.000 euros para a campaña. A directora de Relacións Institucionais da firma, Margarita Hermo, afirmou que a vacinación infantil é un dos retos máis importantes a escala mundial para loitar contra as enfermidades mortais nos países máis pobres do mundo.